billarda. Como se xoga? Con xeito e sin bola. Dalle co palán a billarda con forza. Xógase na plaza, na casa ou na cera. Xa ten seguidores calentando na taberna. Non é béisbol, isto venda a nosa zona. Temos a súa historia conservada na memoria. Xa temos a nosa propia conferencia, LNB, facendo récord de asistencia. B-I-L-L-A-R-D-A. Billarda na man, salta palán. Pois ben sen practica. L-L-A-R-D-A. Yarda la man, salta pa'lán. No grupo A comezan Cris de 13-14, Manuel de Paquete Pinchas, Elvis de Branco e Negro, Diana de Faísca, Cheli de Almoiña, Yola de Lideiras, Gil de Branco e Negro, Alejandro de 13-14. Este é o grupo que comeza na pista 1. Os euronates xogarán tamén na pista o grupo B, Salgue de Paquete Pinchas. Entre Xermán, Saque e Maiseu, pois damos de coñecer a todo Galicia o que se poda topar na República Billarda. No cultural presentámonos e non é un punto final, sino é un punto seguido, porque República Billarda dará moitas alegrías e incluso Baral Records, que se inicia con este lanzamento, é posible que siga para diante lanzando grupos, proxectos que compartan a filosofía da Liga Nacional de Billarda. A verdade é que está respirase moita enerxía positiva, non? Despois dun ano tan difícil e duns tempos tamén tan complicados, pois o que máis está salientando a xente é a enerxía positiva que hai no espacio, non? E sobre todo tamén que o público cree na cultura galega, cree nos produtos que está facendo a industria cultural galega, está vindo aquí a Culturgal a descubrilos, a coñecelos, a mercalos, a interesarse e a sorprenderse pola gran diversidade que hai na produción cultural galega, non? E xa virán tempos mellores, que non chovim sen escampar, eso de risas e destores, e non hai loita que librar, que sempre houve ricos e pobres, e as pulgas sacan fraco van, que há moito ruido, pocas noces, e onde hai fume o lume está, e hai que gardar sempre das risas, que non se mama sen chorar, e non se pode estar na misa e ir pra fora repicar, e o tolo vai onde van todos, e Vicente vai no par tamén, e sempre andamos un por outro, e a puta casa sen barrer, e eu nin podo, nin quero, nin debo volverme fiar. Da estafa legal que eu xa corto e deserto e me aparto de toda moral. A Asociación Culturgal, que é a asociación que organiza o Culturgal, está formada por asociacións máis representativas da música, das artes escénicas, do audiovisual, das novas tecnoloxías, tamén do sector editorial, e bueno, ten un apoio tamén moi amplio, non?
das institucións, tanto a Agadí como o Concello de Pontevedra, como o Ministerio de Cultura, a Secretaría Xeral de Política Lingüística. Bueno, é un espacio de consenso, se está establecendo tamén un diálogo co público, bueno, a verdade é que o ambiente que se respira, a enerxía, é moi, moi, moi positiva este ano. Vivimos un mundo en que ás veces nos dominan as abstraccións, non? A literatura ten que loitar contra as abstraccións. No libro falase de unha primeira parte que é o silencio amigo, existe un silencio mudo, é dicir, existe o silencio amigo que é un silencio creativo. O material que van a ver é un material que non se enseña nunca, é un material de trabajo, lo que estamos haciendo ahora, estamos montando la película. Llevo una música que yo pongo para que el músico, entre otras cosas, sepa qué tipo de música pienso que lleve la película. O éxito de público de Culturgal tamén o que demostra que as industrias culturais galegas siguen pensando no público, non? Que o seu cliente principal, o seu objetivo principal é o público. E cando faz unha actividade como esta, cando xuntas tantos esforzos, o público responde, non? Son momentos complicados, son momentos difíciles, pero hai moitas frontes abertas, pero o que non podes facer é descuidar unha delas, unha das máis importantes é a do público. Go!